Este venres os traballadores de Ence retoman as mobilizacións. Convocados polo sindicato Comisións Obreiras, partirán ás 11 da mañá dende o Hospital Provincial de Pontevedra. Percorrerán as rúas do centro ata chegar á súa primeira parada, o Concello. Expresar nuestro absoluto rechazo por la denuncia presentada por el alcalde de Pontevedra contra nuestro compañero Ramiro Cerdeira, delegado de Comisiones Obreras en fábrica, cuya denuncia ahora tiene una imputación por parte de la Fiscalía de una pena de un año de cárcel. Para Cedeira, a denuncia é unha nova mostra do desprezo e acoso do alcalde Miguel Anxo Fernández Lores aos traballadores de Ence. Basta ya de ese ataque infundado hacia los trabajadores de Ence, de esos insultos y ese adjetivo que estamos hartos de escuchar todos los días en los medios de comunicación diciendo que somos Ence Borroka. Nosotros no somos ningunos violentos, nosotros solo somos trabajadores que defendemos nuestros puestos de trabajo. Él es el auténtico culpable de toda esta situación porque él fue quien inició la denuncia ante la Audiencia Nacional. A escasos metros do Concello, a comitiva fará a súa segunda parada. Será na subdelegación do Goberno. Alí demandarán unha nova convocatoria da mesa de diálogo cun único punto sobre a mesa, a adscripción dos terreos de Ence en Lourizán ao Porto de Marín. Y el único objetivo que vamos a hablar en esa mesa será la adscripción de los terrenos al puerto de Marín. No queremos ya que se nos esté mareando continuamente con posibles ubicaciones alternativas, posibles informes. No queremos ya que nos tomen el pelo, ni que nos estén mareando, ni haciéndonos perder el tiempo. Todo este proceso pues tiene una parte política muy importante, tiene una parte en la que tiene que estar el gobierno central predispuesto a ayudar. Con la colaboración del Gobierno central los plazos se acortarían. A seguinte mobilización será en principio no mes de febreiro do 2022. O día 4 marcharán dende Ence ata a autoridade portuaria para agradecerlle que comezaran os trámites para demandar a adscripción dos terreos. Este calendario conta tamén co apoio dos representantes de Comisións Obreiras no Comité de Empresa de Fábrica e nas empresas auxiliares.